A ver, como hai nenos e nenas grandes e outros máis pequeniños, vou a comezar, a ver, con un conto. O tempo unha rapaza usada que viste enormes faixas, a súa face é sempre amermellada, e no sollado un sorriso descansa, e sempre leva consigo un pequeno reloxo onde os segundos alegres cantan. Aquela porta, porque sabedes quen vivía na porta de enfronte? O seu mellor amigo. Como era pequeno? Amarelo. E foi onda ir. E cando chegou a casa de pequeno Amarelo, non había nadie. estropeouse o conto. Non estaba pequeno Amarelo. E sempre me pregunto que cando un neno fai chorar a outro é porque ese neno non está ben. Porque un neno, unha nena que está ben, non ten necesidade de facer chorar a ninguén. E claro, Martín entendeu isto e quedou moi tranquilo. Pero o día seguinte, cando se levantou, a que non adiviñades que pasou? Ai, Ai, Dios mío, pero máis forte, porque isto foi terrible. Como foi? Ai, que non recolunades. Puxeste a crecer un árbore con flores de forma de corazón. Sabedes que, na cabeza, o máis importante dunha persoa, sabedes onde está? No seu interior, no seu corazón. E claro, pasou algo moi chulo, que cando Martín entendeu isto, recuperou a súa e non somente foi feliz, senón que foi super feliz. E colorín colorado, este conto chegou ao seu fin. Gusta os números do o dedo. Sabedes contar dun o 10 en galego? A ver, en galego, dando palmas, como é? Que foi dela. Os vellos contan que atopou a súa niña, boa amiga do Cempés, meciñeira no tempo libre, persoa amable e cortés, que en silencio escoitou a súa historia mentre tentaba comprender as belas palabras saídas desa lingua fermosa e triste a vez. Os vellos contan que a súa niña xuroulle a serea non a esquecer. É por isto que a lingua da nosa praga, Galicia, a vosa lingua, o galego, é un eterno canto de medo. E esta historia da vosa lingua, que é o galego, non permitades que vos la quiten los veis. Fuerte pasaría, yo pasé el destino, estamos en Salomillos, un cuarto vacío, tengo tiros y damos.